Ben, pois, bons días novamente a todos e a todas. Continuamos con este curso que hoxe se celebra en Pontevedra. Supoño que xa vos lo dirían antes, pero benvindos a esta cidade. Temos agora para continuar a Xesús Costa, que é licenciado en Dereitas. En Dereitas. Para hoy. Perdón, en Dereito e máis en Ciencias Políticas. Mima, homens, Esquerda Galega. Comezou exercendo o seu traballo no Concello de Santiago para logo pasar a Vigo, onde na actualidade traballa como letrado da asesoría xurídica deste Concello. De sempre mostrou o seu compromiso coa lingua galega e tamén coa súa normalización, e por iso é un dos fundadores, creo, fundo da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística e tamén é membro do Consello da Cultura, onde traballa na sección de linguas. Dentre a súa bibliografía poderíamos destacar, por exemplo, as leis do Parlamento de Galiza. Ben, como dato do seu currículo, pois poderíamos, aquí en Pontevedra temos experiencia xa de relación, de colaboración con el, posto que asesorounos e colaborou connosco na redacción da ordenanza de impulso do uso do galego no Concello de Pontevedra, que se publicou no ano que se aprobou, foi aprobada xa no ano 2004. Hoxe, a súa conferencia leva por título Legislación e Toponimia, e eu, xa sin máis, deixo vos con él. Moitas gracias. Bos días. Un sábado pola mañá mazurrento tratar de cuestións xurídicas a que non o gremio pode parecer unha perspectiva bastante dura, así que intentarei facelo o máis leve posible. Vou intentar facer unha primeira parte resumindo o que quería decir, que considero que pode ser útil para os vosos traballos, e logo desenvolvemos o que queirades. Por razóns obvias voume abster de dedicarme a citar os múltiples decretos, ordes e artigos relativos ao asunto, vou explicar un pouco o contido. O primeiro, desde o punto de vista xurídico, en relación á toponimia, é o marco xeral. A toponimia, para entendernos, antes do recoñecemento na Constitución, e a partir de aí o despregue máis ou menos progresivo e máis ou menos eficaz da súa innovación, era algo que non existía, existían as denominacións. Oítase, perdón. É que este non se titula. Pois nese, que este non vai agora, que non vai moi ben. Pero apaga outro esa cosa. Hai que mañá temos hoxe, e isto da non, pero hai que matalo. Boicotearlos por todos sabemos que é moi duro ser dereitas. Bueno, antes da normativa actual, e a normativa non resolve problemas, pero é unha condición necesaria para resolverlos. En moitos casos non había ninguna alusión a toponimia en ningún sitio. O único que había era, para entendernos, dentro do réxime local, a facultade de proponer denominacións ou de facer cambios de denominacións. E había cousas moi ilustrativas vistas a estas alturas e non das épocas máis duras do réxime anterior. Xa na transición se publicaban normas que nos anos 70 e tal, se queredes logo podemos leelas, ainda botamos unhas risas. Da defensa e intangibilidade das denominacións patrióticas e tradicionais con respecto a todo tipo de lugares, rúas, etc., que non podían tocarse, modificarse en nada polo estilo. Ou en tempos xa ucedeicos, reivindicando así a dereita, que fixo un cambio sin cambiar, se aprobaba un acordo do Consello de Ministros, por exemplo, que chegou a ser publicado no Boletín Oficial do Estado, que deuse unha iniciativa de Samaranch, ao final, que autorizaba o uso de denominacións tipo Vilanova e la Geltrú, San Boi de Llobregat, etc., sempre cando se fixeran a continuación e mantendo a denominación
oficial e patriótica de Villanueva de Geltrú, San Baudilio de Llobregat e etc. Senón, noutro caso, queda terminantemente prohibido. Esos son un pouco o tipo de antecedentes que hai, non? Para chegar a eso había un longo proceso de proposta, aprobación, etc. A Constitución, teóricamente, ou por menos nunha das súas posibles lecturas, recoñece o pluralismo lingüístico. Xa non en canto ao réxime de oficialidade, sino en canto a considerar como unha parte do patrimonio común de todos os españois a riqueza das variedades culturais, lingüísticas, etc. En ese sentido, un valor político, un valor cultural constitucionalizado. E a partir de aí se establece un réxime de reconocimiento da oficialidade, pero que en ese momento poderíamos prescindir de. O sea, para falar de toponimia, a cuestión da toponimia ten unha certa singularidade. E vamos a resaltar, obviamente se estuda dentro dun contexto, non de unha nova regulación dos idiomas superior a anterior do monolingüismo. Nesto ocorre como en todo, podemos facer o paralelismo. A cuestión do monolingüismo español como parte da matriz ideolóxica e política da construcción do Estado español forma parte da matriz da lógica de un Estado, unha cultura, unha religión e un réxime permanente, non? Eso foi elevado a enésima potencia, o sea, elevado a valor supremo polo réxime anterior, polo franquismo, e iso é algo que deixou a súa pegada e deixou moitas inercias nas estructuras de funcionamento do sistema, tendo en conta que ademais non hubo rupturas, nin depuracións, nin cambios radicais, non? Ainda neste momento se están dando consecuencias xurídicas da concreta forma na que evolucionou políticamente o país, o cal é relevante para a vida de todos nós, non estou intentando facer ningún tipo de valoración. E logo explicarei por qué. De xeito que os nomes de persoas, ou igual que os nomes de lugares, deberíamos pasar dunha situación na que debían ser todos castelanizados, é dicir, españolizados, nesta visión de España como territorio culturalmente homoxéneo, que formaba parte da cultura política do franquismo e da cultura política máis asentada na política española, no patrón cultural español, ata tal punto que ainda hoxe en día neste país coexisten, para entendernos, dous patróns culturais. Un sería unha persoa que naceu ou que vive en Galicia desde hai uns cantos anos que non fala galego, unha persoa inculta, pero digamos que supoño que para todos os que estamos aquí é un punto de vista aceptable, sensato e de pura lógica, non? Entón, cambiamos Galicia por cualquier outro sitio e pensaríamos o mesmo, sí ou non? Se eu me vou a vivir a outro país, paso ali uns cantos anos e non aprendo o idioma do país, pasa algo, non? Pasa algo. Bueno, pues, xunto con eso, pues, existe outra xente que pensa que unha persoa que vive en Galicia e fala galego é unha persoa con pouca educación. E isto é a nivel cultural, sí ou non? Pues temos esa tensión, temos esa, chamemos como queiramos, batalla cultural, batalla de ideas, ou que se que é bastante pouco relevante. Non é un problema que pase eso aquí. Recentemente en Portugal publicouse un libro moi interesante dunha rapaza, unha muller que naceu en Mozambique nos tempos das colonias, que eu salí conta un pouco a visión desde o punto de vista dunha nena infantil do que veía, do que daquela consideraba normal, igual que eu considerei normal no meu día, os nenos que falaban en galego na miña clase de estos carangos puxeran un pupitre na tarima e se non aprendían o botaban por burros. Pois esta muller conta a historia e, desde o punto de vista da toponimia, conta algo curioso, que non coñece a un só portugués que nacera en Mozambique ou que vivira ali, que aínda hoxe lle chame Maputo a Maputo. Todos siguen referíndose a Lourenço Márquez. É unha cousa que lle produce certas sorpresas. Maputo é o nome oficial de Maputo desde a independencia, é o nome tradicional, etc. Pero hai unha certa violencia polos valores asociados ou connotados a iso. Este é un pouco o tipo de cousas que impiden unha racionalización máis doada ou a aplicación de normas que supoñen ou ben un cambio ou ben a fixación dun criterio en relación ás situacións anteriores. Ben, vou poñer outro exemplo de posible xudificación deste asunto, da toponimia, prescindindo da cuestión do valor oficial do galego, etc.
Admitiremos que dentro do concepto de bens inmateriais de recoñecido valor propio de interés relevante para a permanencia e identidade da cultura galega a través do tempo entra a toponimia? Supoño que sí, non? Os nomes dos lugares, sobre todo tendo en conta que somos un país con un territorio altamente humanizado no que se dan, vamos a citar todos os tópicos. O 50% dos núcleos existentes no nomenclato do Instituto Nacional de Estatística de toda España están en Galicia, non? Entre outras cousas porque, bueno, paréntesis histórico, quedamos a non aburrirnos moito, vamos a permitirnos ao luxo de perdernos un pouco polas ramas. Agora estamos celebrando o X-centenario da Constitución de Cádiz, o cal equivale ao mandato de instituir por primeira vez en toda España os concellos e as deputacións, verdad? Moi ben, a norma que había que aplicar era a seguinte: todo pueblo tendrá su ayuntamiento. Se van constituyendo os concellos é así, pero textualmente. O artigo constitucional que había que aplicar es todo pueblo tendrá su ayuntamiento. Se van constituyendo e hai zonas urbanas, máis ben contra o noroeste. E o daqui, a mes, non avanza. Non avanza, hasta que o gobernador da Coruña daquela, que se chama Pita Andrade ou algo así, di, bueno, non se pode aplicar como tal, que máis ou menos cada 12 parroquias un concello. Esa é a que explicou aquí. Tampouco se pode aplicar, porque empezaron as broncas internas, claro. O cal deu lugar a situacións curiosas desde o punto de vista da toponimia, que é do que se trata. Por exemplo, alguén sabe onde está algún lugar chamado Nigrán? Non é o único caso en toda Galicia. Hai algún lugar, coñecedes algún lugar chamado Nigrán? Todos sabemos que hai un concello que se chama Nigrán. Pois non hai ningún lugar que se chame Nigrán. Nigrán é o resultado da batalla entre os de Bayona e os de Juan Domar e os de agora Nigrán para evitar o concello da Ramallosa, que non quería. Os de Bayona, baixo ningún concepto, estaban por a aceptar que a Ramallosa, que estaba do outro lado do río, eso marca, fose a capital do seu concello. Como eso, hubo a persoa que ademais era de aquí, Morrúa e Pouco, eu creo que das persoas con máis méritos por investigar a historia administrativa deste país, e como tal, pues, non lle dera ninguna medalla, nin castelao, nin nada, que é Fariña Jamardo, que estudiou todas estas cousas con moito detalle, a verdad que é hasta entretido leerlos. Os libros son difíciles de atopar, pero se en algún sitio poden atopar é aquí, precisamente porque foi secretario de Deputación, o primeiro letrado maior do Parlamento, etc. E logo, ademais, o seu fillo estudiou todo o sistema de núcleos de poboación do país, por cal toda esta historia da toponimia desde o punto de vista xeográfico e de historia administrativa é sumamente interesante e eu vos lo recomendo. Estábamos en que, dentro do patrimonio cultural de Galicia, o patrimonio cultural é a norma que protexe desde os bens arquitectónicos máis valiosos, os arqueolóxicos, as bibliotecas, os museos, etc., ata o patrimonio inmaterial, no que perfectamente entra ben. Que temos aquí? Pois temos o artigo 3, que é unha especie de adaptación administrativa de unha norma da lei de asuizamento criminal, que é a denuncia de ben. As persoas que observasen perigo de destrucción ou de deterioro dun ben integrante do patrimonio cultural de Galicia terán, no menor tempo posible, que poñeron coñecemento da administración competente. Eso. Que comprobará o xeito da denuncia e actuará segundo o disposto nesta lei. De modo que quen quera facer algo porque vexa un perigo de desaparición dun topónimo calquera valioso por aí, ou dun grupo deles, pode actuar aplicando unha lei vixente. Ni siquiera estou intentando sumarme ás teorías do fiscal xefe coordinador de Galicia, de Carlos Varela, que di que había que incluir dentro da lei do patrimonio o galego. Creo que eso plantexa algúns problemas polo tipo de ben, pero en materia de toponimia sí. Entre outras cousas, porque a mí hai moitos anos un vello destes eruditos me dixo que no caso de Galicia só se recollese, se estudiase ben a toponimia, teríamos todo o fondo léxico do galego estudiado ou pouco menos, non? Con todas as súas variantes dialectais e de todo tipo, pola enorme cantidade de termos que aí se recollen, ata o punto de que non é só a cuestión da secuencia que se explicaba antes de lugares, senón que se colledes as escrituras, podes coller a documentación de calquera polígono destes que se manexan urbanísticamente, no que aparecen escrituras, xa non só escrituras notariais, senón documentos privados, etc., abrumador.
a cantidad de nomes que ten cada leira, cada cacho de leira, a parte que vai xa contra o río, que vai contra a fonte, sí, unha cousa abrumadora. Pero aparte non son denominacións abstractas destas, tipo o nome das rúas de Lalín, non? En plan, Manhattan, a rúa 32, en relación coa calle Asa. Hai de todo, o sea, describe cada trozo de terra, os seus antecedentes, é realmente interesantísimo. Casi, vamos, excesivo pola cantidad de datos que aparecen aí. Ben, o punto de partida sería este, e eu creo que tamén eu creo que o que interesa, aparte de recoller, estudiar, ten unha certa eficacia na preservación deste valor, non? E nese sentido sí que creo que hai que adoptarse dun discurso sólido, rico para defender e incluso para convencer a que non entende tal cousa, non? Entón, esta cuestión da preservación dos topónimos, de opoñerse ao uso de exónimos, non? De facer ver o valor que teñen como patrimonio no sentido de que é algo producido durante moitísimo tempo. No último tempo, se non unha obra de arte, unha obra humana que reflexa a realidade histórica do país e a realidade cultural. Pois eu creo que temos que encadrar no marco do pluralismo lingüístico e se cadra tamén no marco da reciprocidade, non? En último termo, se estamos convencidos de que deben preservarse, respectarse e utilizarse con carácter xeral os topónimos de un sitio, pois tampouco debemos intentar adaptar os topónimos de outro lugar. En ese sentido, sempre tuve unha certa discrepancia con adaptacións tipo Bos Aires ou A Rioxa, non? Pero non debe aplicarle aos demais a mesma regla que ten para sí mismo. E nese sentido sí que creo que tamén igual paga a pena pensar un pouco, non? Sobre determinadas prácticas deste tipo. Ben, no que respecta a toponimia en concreto, xa comentamos antes que non hai moito antecedente e dá casualidade de que o artigo 10 da Lei de Normalización Lingüística é unha norma inusualmente clara e teóricamente operativa. O problema é que, como toda norma, non é autoaplicatoria. A súa aplicación require un esforzo e debería requerir unha programación para a súa aplicación. O artigo 10 da Lei 383 ten tres contidos. Un contido é o establecemento do mandato do criterio de originalidade toponímica, e que as formas oficiais dos topónimos de Galicia serán as galgas. Non é un mandato gratuito, collendo a normativa das demais comunidades autónomas, hai outras que optan pola doble denominación, con carácter xeral ou en casos justificados, tanto a normativa do País Vasco como a Navarra, a Valenciana. A originalidade toponímica se establece exclusivamente na legislación catalana, na balear e na galega. Na catalana, tanto para catalán como para o aranés. E, por certo, que a única outra norma máis clara e máis contundente que a lei galega é o capítulo relativo ao onomástica e toponimia da Lei de Protección do Aranés en Cataluña. Absolutamente taxativo e ademais regula as dúas partes da onomástica, non? Os nomes de persoas, a posibilidade de restablecer nomes e apelidos e o mandato de restablecer nomes de lugares. A diferencia entre uns e outros, nomes de lugares e nomes de persoas, é que, o primeiro, entendernos un atributo individual e, como tal, a decisión individual é determinante, non? O que se fai é posibilitar a opción. No caso dos nomes de lugares, a capacidade decisoria dos lugares de momento é pequena, a salvo de que elaboren alguna teoría ese simpático grupo de Vigo que utiliza o bilingüismo como denominación para predicar justamente o contrario. Me refiro a esa parella de facto constituída pola presidenta e o vicepresidente de Galicia bilingüe, que tamén está en contra da originalidade toponímica. Deberes saber, consideran que eso é unha imposición brutal con la que hai que acabar rápidamente. O segundo contido as consecuencias do doble texto son as que son. No País Vasco a denominación é doble, en Vitoria-Gasteiz, Bilbao-Bilbo, etc. Aquí non existe ningún caso desos, nin cabe legalmente. Sabedes que hubo varios amagos de establecemento por vía de facto e incluso por la vía da amenaza do cambio da norma tamén neste punto. Pero de momento nunca hubo tal cousa. Logo establece un segundo artigo que técnicamente é peor, no que distingue, por un lado, a competencia da Xunta de Galicia para fixar os nomes de concellos
demais topónimos maiores e menores, explicaremos que hai unha excepción que é das provincias e por qué. E os concellos de reserva, esta parte certamente defectuosa, a denominación de vías urbanas. As vías urbanas non son topónimos, son denominacións. Unha vía urbana pode dar un topónimo, pero aquí hai unha evidente confusión, non? Realmente este segundo artigo se refire a competencias, non se refire propiamente a topónimos. Unha cousa é unha denominación e outro un topónimo. Os topónimos son un determinado tipo de denominacións e hai denominacións topónicas. Logo veremos tamén cando falemos de panéis, sinalizacións de tráfico, etc. Para non olvidar. E o último artigo, tamén, se o fixéramos hoxe sería mellorable, fala da plena eficacia da toponimia oficial, non? Fai unha alusión limitativa no sentido de que non podía ser máis extensa, a rotulación que ten que ser concordante co que se establece anteriormente, non? E logo fai unha alusión aos tratados e normas internacionais como se iso fose un problema. A ver, hai normas internacionais, vamos entrar no asunto dos casos das que foron ou non asumidas polo Estado español en materia de sinais de tráfico, non? Pois son, para entendernos, os sinais gráficos. Non hai ninguna norma internacional que diga hai que seguir chamando sanción aos sanxenxos. Ninguna, nin nada que estableza nada parecido. É máis, a normativa europea en materia de etiquetaxe e indicacións de todo tipo tendeu a adoptar un criterio moi sensato de norma comprensible, ou termo comprensible. Por que se admite no País Vasco a doble denominación? Porque a diferencia entre a forma castelá e a forma tradicional ou alternativa ou paralela vasca a veces é moi grande. Un lee Gasteiz, non sabe moito do asunto, pouco temos que ser todos tan leídos, verdad? Ou tan viaxados e dificilmente identifica eso con Vitoria, por eso se manexa a doble denominación. En xeral, en materia lingüística, en situacións que son as normais de coexistencia de distintas linguas, o dobre texto, a dobre columna, só é recomendable cando hai unha distancia interlingüística notable entre os dous idiomas que se utilizan. En caso contrario non ten sentido. En caso contrario, sí que faz perder eficacia a posibilidade de manexarte fluidamente de xeito activo ou pasivo do idioma. No caso galego, os primeiros diarios oficiais de Galicia se publicaban en doble columna. O efecto deso, naquele momento no que a inercia levaba ao uso, a manter os usos anteriores, é que a columna en galego non servía para nada. Se logrou convencer aos responsables do asunto de sacar edicións separadas e eu creo que se tivo unha certa eficacia, verdad, normalizadora e de evitar absurdos como ese tipo de dobles textos. Ben, vamos a ver, a cuestión dos topónimos. A cuestión dos topónimos non é unha materia de competencia. Un busca nas normas constitucionais e estatutarias quen ten competencia en materia de topónimos e iso non aparece por ningún sitio. Aparece só nas tres comunidades con lingua oficial catalana, a cuestión da toponimia, ahora nos recentes. Na valenciana, na balear e na catalana sin meter unha cuestión de competencia exclusiva en materia de toponimia. Inicialmente ainda eran menos e en xeral non aparece, no caso galego non aparece. Isto non obstante, cando se aprobou a primeira lei de réxime local post-constitucional no ano 85, plantexaron conflitos de competencias varias comunidades autónomas, unha delas Galicia e Cataluña. E un dos artigos que impugnaron foi o relativo á adopción do acordo de denominación dos concellos. Decía que as dúas comunidades, tanto a catalana como a galega, decían que esa competencia nosa por razóns toponímicas e, polo tanto, pedimos que se anule esa norma porque, en último término, lle toca decidir a comunidade autónoma. Estamos falando agora da lei de normalización lingüística. Porque, por outra parte, está establecido que os efectos da oficialidade dun idioma o regula a comunidade na que ese idioma é oficial. Está establecido como doutrina asentada do Tribunal Constitucional. O que dixo o Tribunal Constitucional na sentencia sobre a lei 785 nos conflitos estos de inconstitucionalidade por invasión de competencia das comunidades autónomas non anulamos ese artigo, pero non cabe a máis mínima dúbida de que a cuestión toponímica de competencia das comunidades autónomas e quen ten que decidir nestas materias é a comunidade autónoma.
Como consecuencia deso, no órgano asesor en materia de toponimia, na Comisión de Toponimia, se introducen unhas modificacións e se aproba un decreto que aludiu antes o compañeiro operador do procedimento de fixación das denominacións municipais, que empeza dicindo que aí non se trata de regular o procedimento en materia de réxime local de como se propón o cambio de denominación dun concello, senón o procedimento de fixación do topónimo oficial dese concello. Se separa un pouco a cuestión da recuperación, da limpeza para entendernos toponímica, da cuestión do cambio de denominación. Quero dicir, o Concello de Pontevedra podería, por o que fose, decidir que a denominación máis acaída, por o que fose, por fusionarse outra vez con Ponte Sampaio ou calquera historia, fose capital do Vélez, imaginemos. Eso non é unha cuestión toponímica, por así decirlo, senón de redenominación ou de denominación. Outra cousa diferente é que aquí aparecera un movimento dirixido por algún brillante político que dixera que isto tiña que chamarse Puentevedra, non? Estamos separando, son un pouco bruto no exemplo, pero se separa por un lado recuperación de patrimonio cultural, recuperación lingüística de cambio de denominación. Por volver ao de antes, imaginamos que en Nigrán deciden non pode ser que teñamos un concello con un nome que non responda a ningún lugar, así que imos chamarlle como aquel sitio onde está o edificio da Casa do Concello, Ceán. Pois ben, listo. Por seguir con isto ben. Topónimos por topónimos. O que falamos con respecto ás denominacións municipais é así, con toda claridade, pero como parte dos acordos do CDE-PSOE está absolutamente blindado na Constitución e na legislación de réxime local a cuestión dos nomes das provincias, cuestión esta que sei que é moi sensible aquí en Pontevedra, lugar onde este ente parasitario ten un notable arraigo, non? Ben, por eso precisamente hubo que aprobar unha lei para cambiar as... Era curioso, porque o Concello da Coruña chamábase a Coruña, non? Entón, se unha escribira conforme a normativa, mandara unha carta destas tradicionais que xa non se usan de ser a Coruña, teníamos que poner a Coruña, paréntese, la Coruña, non? Igualmente, en Ourense, mandaríamos unha carta con dirección a Ourense, paréntese, Orense. Daquela aprobouse unha lei, bueno, primeiro foron os cataláns, que arranxaron a cuestión das denominacións de Lleida e Girona, despois foi o caso das dúas provincias galegas e agora estaban coa... Creo que xa aprobaron as provincias vascas. Pasa que aí me parece que tamén volveron a establecer a cuestión do doble texto. Non me acordo exactamente, pero algo así foi. O desenvolvemento do artigo 10 da Lei de Normalización Lingüística me parece que viu Xermán García Cancela, que é unha persoa que leva moitos anos na Comisión de Toponimia, e xa vos lo explicaría. Houve un primeiro decreto que... Non viu. Non. Ves? Menos mal que vimos a xente de dereitos. Son unha carga de profundidade. Pobre Xermán. Xermán, se non viu, se non queda muy bien. A verdade é que debe ser moi duro estar baixo o mandato glorioso director xeral da Administración Local, que non sei se sabedes que non é de dereitos, é falangista. Bueno, en fin, vamos a deixar. Esto resulta moi duro. Moi patriarca o sábado mazurrento. Primeiro aprobaron un decreto fixando os nomes dos concellos onde había notarías, e logo foron sacando por quendas todos os concellos de Galicia ata que quedaron 3 fora de xogo, as 3 pobras, creo recordar, non? Aí teñan un problema fundamentalmente coa Pobra do Caramiñal, que acabou, bueno, tiñan un problema. Estaban os correspondentes informes, e o informe do ILGAS, que históricamente cales foron as formas que se usaran, e iso hasta que ao final se aprobaron. É curioso, traio para o final algúns exemplos así de jurisprudencia, non é das máis interesantes, se alguna vez vichedes por aí algún traballo sobre estas cousas, esa non aparece. O alcalde da Pobra acaba condenado a devolver un pastón, acaba por unha sentencia do Supremo en casación. Se leves a letra pequena da sentencia, é que o pastón ese o gastou en manter pleitos contra a Xunta para incumplir a legislación en materia de toponimia. Acaban condenando porque resultaba evidente que era ilegal a actuación municipal nese sentido, etc. Sabemos que hubo os focos que hubo, non? Un, según se mira arriba á esquerda, vamos a deixalo, do caso da Coruña,
Hubo outro moi forte abaixo en Pontareas, hasta que o vello cacique do lugar, non sei se vos contou antes a Perador, pero en Vigo unha vez investigamos todo o que había de cartografía histórica, non? Por todos os arquivos militares, etc. E hai un mapa delicioso, que a verdade que había que reimprimirlo. O mapa dos caudillatos da provincia de Pontevedra. Os caudillatos eran as xefaturas de zona do Somatén, da Alarma, non? Os somateos, o grupo de voluntarios auxiliar das faccións virulentamente dereitistas do lugar, non? As forzas de orde. Si vedes o mapa dos caudillatos da provincia de Pontevedra, veredes como na estrutura do poder constituído actual os caudillatos siguen sempre os mesmos. Non pola división formal do mapa municipal ni por nada todo estilo, sino o que sean así as comarcas reais efectivas de poder, vamos, intuitivo quen fixo aquilo. Conocía perfectamente o territorio e sabía cales eran os centros comarcais e os centros de poder en cada zona. Espectacular, vamos, dos mapas, ese sí que é un mapa realista, un pouco de realismo sucio, pero vamos, moi interesante. Bueno, temos a cuestión do réxime local, que está clara e na que se resolveu a cuestión das capitais de provincia, a cuestión do órgano asesor, a Comisión de Toponimia normalmente non se fixa, unha curiosidade, tuvo unha primeira regulación nos tempos casi da preautonomía que se crea ao mesmo tempo que a Comisión de Lingüística. O decreto que a crea un pouco así, como diría, chapuceiro, pero animoso, realmente moi interesante, porque daba moita iniciativa a Comisión de Toponimia para promover todo tipo de actuacións para recuperar a toponimia. Inmediatamente foi reconducido a unha comisión e neste momento, se vedes os últimos decretos sobre a estrutura orgánica da Xunta de Galicia e das consellerías, aparece o mismo nivel, pero o mismo nivel, debaixo a mesma dirección unificada política que a Comisión de Heráldica, que sin duda de unha importancia similar. Para o actual goberno galego penso que hai moitas máis publicacións, se vedes os dogas, cada vez menos recomendable, por diversas razóns. Sempre hai publicacións da Comisión de Heráldica, non? Todos estes bonitos escudos inventados tradicionais, tan tradicionais como a festa do churrasco en calquera lugar destes, que tamén se declaran como festividades de profundo arraigo. E en materia de toponimia, pois a verdade que non, a productividade é máis ben escasa. Sinto que non viera ser mal, porque seguro que vos daba información do que pasa. O procedimento está, e o problema vamos a chamarle así, do proceso de aplicación do artigo 10 da Lei de Normalización, o do proceso de recuperación da toponimia, é unha, que nunca houve unha programación, dúas, que ao non haber unha programación, ninguna norma, non se fixeron os escalons, se fixeron os nomes dos concellos. Ao final se chegou a todos os concellos de Galicia, completando os 3 que faltaron. E logo empezaron a salir publicacións, se hubo recollidas, de lugares, así organizados por parroquias e lugares. O problema é o seguinte, legalmente non hai especial problema, o sea, con respecto aos nomes dos concellos está condicionada a eficacia legal pola normativa estatal a inscripción deses cambios, entre comillas, no registro de entidades locais que se eleva no Ministerio de Administracións Territoriais e Administracións Públicas, ou xa non sei como se chama. Todo eso está inscrito. O problema é o que falábamos antes das rotulacións, e aí vamos simplemente a abrir o abano. Temos, por un lado, a normativa de tráfico, a Lei de Tráfico e Seguridade Vial e o seu texto articulado. Non vou entrar en artigos, se queredes logo comentamos. Pola banda dos sinais non hai especial problema. Bueno, podemos facer uns chistes, non? A lei di que todos os sinais terán que estar cando menos en español. Según as normas vai cambiando a denominación, non? Se fala de idioma español oficial del Estado e los idiomas cooficiales, e en épocas un pouco máis respetuosas, vamos a decirlo así, se fala do castelán e das demais linguas propias oficiais nas respectivas comunidades autónomas. Evidentemente, a utilización dos termos non é gratuita nin casual. Se pode ir situando quen estaba en cada sitio en cada momento. Ben, o problema son os indicadores asociados a sinais ou a sinais de indicación. Se un colle o código de circulación, o seu articulado e os seus anexos, o que son
Sinais puramente gráficas, co chiste do stop, todos os sinais teñen que estar escritos en castelán, pero stop, de momento, salvo para o Conselleiro de Educación, Cultura e outras moitas cousas, de momento non é ningún idioma oficial nin en castelán, e outros países onde pon alto este tipo de cousas, pero bueno, estes son pequenas contradicións que nos permiten facer chistes fáciles nestas chácharas para que se durma a menos xente posible. E nos indicadores sí hai normas contradictorias, non? Hai normas que din que teñen que estar cando menos en castelán e logo, se se quere, na outra lingua oficial, e hai a posibilidade para calquera, vou ser moi bruto tamén e espero non ofender a ninguén aquí, en todo caso, se queredes, digo abogado, para calquera enxeñeiro dos que traballan nos departamentos de carreteras é enorme, e as pruebas me remito. Indicador é indicador para entendernos de saída a saída, non é Pontevedra a Pontevedra, ni Sanjenjo a Sanxenxo, e, sin embargo, pasa. Isto é o problema que hai. En materia de estradas, sucede o mismo. Na legislación galega non hai nada. Así como o parágrafo segundo do artigo 10 da Lei de Normalización fala de rotulacións, na legislación galega de estradas, nin na anterior, nin na actual, nin nos poucos desenvolvementos que hai, non hai a máis mínima alusión ao asunto. Pero na legislación estatal sí hai alusións a caracteres indicadores. E normas técnicas destas, que non son normas no sentido de un suposto defeito e unha consecuencia xurídica aparellada, sino este tipo de instruccións escritos en linguaxe propia da especialidade da que se trata. Habitualmente se chaman normas técnicas a cousas que non son propiamente normas, sino especificacións para entendernos de produtos, de elementos, etc. E aí hai elementos que inducen a confusión e, de feito, siguen instalándose sinais con topónimos incorrectos neste país sin ninguna cobertura legal. Falando de jurisprudencia tamén, hai algún caso recente de utilización de mecanismos legais para obrigar a administración a cumprir as normas. Por exemplo, en Navarra especificamente. Vamos a utilizarlo como contraste do caso de aquí. A oficialidade do galego, igual que a do catalán e a do vasco, e a diferencia do caso navarro e do caso valenciano é un carácter xeral para todo o territorio, non? O caso navarro distingue tres zonas, a zona vasco-parlante, a castelán-parlante e a mixta. E aí entran os problemas interpretativos, inda que hai uns anexos que establecen cales son cada unha desas zonas. Pois, por exemplo, o goberno navarro é absolutamente oposto a que o concello de Cizur Maior se chame Cizur Maior en vasco e non sei que en castelán. Ou a poñer os indicadores na dobre denominación, incluso na zona mixta. E aí hubo bastantes recursos de particulares e todos saíron adiante para obligar a administración a eso. Viceversa, no caso valenciano hai igual ten algún interés máis con respecto ao que ameaza aquí. Hai topónimos municipais fixados do ano 90 e tantos que nunca se cumpliron, nas que o Concello recurre e o goberno valenciano simplemente vai, non se defende, co cal perde e se recupera o topónimo anterior, o exónimo traducido do franquismo. Está pasando e son cousas que van saindo por aí, se queredes logo tamén vos digo a referencia. Ben, e vou acabar con unha alusión para enlazar con Antonio a cuestión da cartografía e vou rematar co último exemplo publicado no Diario Oficial de Galicia. Lembremos, no Ministerio para as Administracións Públicas hai un registro de entidades locais. Todo que son entidades locais, o que pasa que aquí parroquias non hai, como sabedes, que está previsto no Estatuto, na Lei de Administración Local de Galicia, só quedan as antiguas entidades locais menores, que son 10 porque teñen monte e 2 porque teñen un balneario cada unha. Non hai máis historia. Hai un registro e a validez das denominacións está condicionada a inscripción nese registro. Eso está resolto. De feito, unha das 4 sentencias de materia de toponimia relativa a Coruña, o que fixou o Concello da Coruña non era recorrer acordos ou actuacións da Xunta, senón recorrer a actuación do Ministerio inscribindo a denominación oficial da Coruña fixada pola Xunta no exercicio da competencia que lle atribúe expresamente o artigo 12 da Lei de Normalización Lingüística. Tamén perdemos nesta, non? A outra parte do asunto é normalmente os topónimos onde se ven non son en registros. Estou seguro de que ningún de vos, e eu tampouco, entrou nunca no registro de entidades locais, na que é accesible na correspondente página web do Ministerio, etc.
En Galicia, teóricamente, tamén hai un registro de entidades locais, pero como o leva quen o leva, estou seguro que como moito terán unha libreta apuntada alguna cousa así desordenada. Resulta evidente que o maior traballo do director xeral da Administración Local é violar o que ten que facer por mandato da Lei de Administración Local de Galicia e da Lei do Uso do Galego nas entidades locais de Galicia é dirixirlle bonitos escritos aos concellos dicindolles que baixo ningún concepto inclúan probas e coñecemento da lingua propia oficial. Cousa que, para miña sorpresa, nadie contestou, dicindolle que fora onde tiña que ir. Por dicirlo de unha forma discreta e elíptica, vamos, denunciarlo por incompetencia, devolverle o papel ou algo así. Pero bueno, así son as cousas. En materia cartográfica, que pasa? Hai unha lei de cartografía e hai un decreto que regula todas as cuestións básicas, estruturais e procedimentais orgánicas estatal, No, as comunidades autónomas teñen competencias en materia de cartografía. De feito, a primeira lei cartográfica que se aproba no Estado é a catalana, que crea un Instituto de Cartografía e empezan a elaborar os seus documentos cartográficos. Pero, bueno, hai un recurso do Estado contra eso, dicindo que esas competencias son miñas e o Constitucional di que non. O sea, competencias ten cada quen instrumentalmente as que necesite e o lógico é sistematizar o asunto e establecer unha relación sensata sin duplicar medios, non? Se aproba a Lei de Cartografía. A Lei de Cartografía di que en toda a cartografía española teñen que figurar as denominacións oficiais. A cartografía oficial, quero decir, a producida polo sistema cartográfico público. E establece unha segunda cousa que é máis relevante, que ten que haber como elemento complementario un nomenclátor, aí onde aparece a palabra nomenclátor, tamén se utiliza nos traballos do Instituto Nacional de Estadística, na recollida de datos para censos de poboación, etc. Ten que haber un nomenclátor oficial de todo o Estado e logo un nomenclátor de cada comunidade autónoma, coas denominacións oficiais precisamente para evitar estos bailes e alteracións. Está bastante ben regulado. O problema é de xestión. Ninguén asumiu nunca na administración galega o traballo de revisión. E, de feito, nos tratos que tiven co anterior Instituto Xeográfico Nacional, e así era bastante fácil e se pode facer. De feito, na lei está previsto que calquera administración, por exemplo, un concello, pode negociar, porque se recoñece para entendernos a autoría compartida ou a propiedade colectiva das fontes cartográficas públicas, facer a publicación de cartografías xerais ou cartografías temáticas do seu domicilio. De feito, no concello hai moitos anos xa, se negociara con eles facer un plano para todos os centros escolares. Claro, que decir, unha cartografía de Vigo tomada a deles, elaborada, que tener medios, experiencia e o que se tercie, e se fixera, se publicara, se utilizando durante moito tempo. Obviamente aproveitamos ese momento para revisar toda a toponimia que ainda non estaba publicada pola Xunta de parroquias, lugares e todo eso, na medida en que pudimos facelo. Ese nomenclátor igual é o nomenclátor vou acabar con isto e falamos do que irades, hai poucos días, aquí sí que vos recomendo que fagades a proba para que vexades a importancia da letra pequena. Recomendaríamos que collerades o dólar, para entrarades agora, porque papel xa non hai, por desgracia, por os que somos boligrafistas e papelistas como a min, que temos que imprimilo. O dólar do 7 de marzo de 2012 contén unha cousa da Consellería de Presidencia, por supuesto, que se chama Decreto 85/2012, que modifica o Decreto 138/2008, que modifica a regulación da sinalización turística de Galicia. Rótulos, cartéis, e un punto de vista moi interesante. O punto de vista do turista, sexa aborigen ou guiri. E de ahora mismo, o sea, 7 de marzo. Ti empezas a ler o asunto e aparece esta literatura administrativa e espesa, ¿no? Artigo 1, modifícase o decreto, suprímese o parágrafo 2, o parágrafo engádese un punto tal, identifica a chegada, todo isto con respecto a diversos tipos de sinais turísticos, ¿no? E logo nos mete unha cosa que diga, referencias feitas ao catálogo de sinais turísticas de antes deben entenderse feitas ao manual de sinalización turística. Vivimos nun país raro que aproba manuais e os publica no DOCA. Ollo piollo. Está claro que isto é un contrato. A alguna empresa lle dimos este chollo e levamos a publicación no DOCA. Os manuais non se publican no DOCA, pero bueno, ben. Manual de sinalización turística da Xunta de Galicia. Amigos, na primeira páxina vai o aviso.
A estrutura do presente manual organizouse alrededor dos seguintes puntos. Primeiro, elementos identificadores que abranguen os elementos que compoñen a identidade gráfica corporativa e as pautas para a aplicación do bilingüismo. De que estamos falando? De sinais turísticos. A Lei de Turismo de Galicia di que unha das finalidades do turismo é preservar a identidade e divulgar entre os nosos queridos visitantes o patrimonio cultural común. E eu aquí non hai a máis mínima base na Lei de Turismo, un decreto, un regulamento está suxeito en calquera administración democrática normal, está suxeito, só pode desenvolver aquilo que di a lei e ten que desenvolver aquilo que di a lei e non outra cousa, non? Non? A lei de normalización ocúpase de poñer a usar o galego e normalizar o uso do galego nos ámbitos públicos nos que a súa presencia era nula ou escasa, non? A lei de normalización non di nada del impulso del inglés, non? No correspondente título de materia educativa. Primeiro nos sacan un decreto en materia educativa que di que o inglés queda equiparado ao galego. Francamente, isto nin Mobutu sin modificar antes a lei. Non, porque non pode ser, o sea, non pode ser. E logo que chega un ocurrente mañan e nos pongo lingala. Por que o inglés? Por que? Porque na ideoloxía esta, pues, o inglés é útil e o galego non. Entón, se sirventase como un elemento ideolóxico, sin máis, nadie ten nada contra o inglés. Si neste decreto se deixeran as zonas máis próximas a Portugal se utilizaría tamén o portugués, teria un sentido, non? De cordialidade. Se pode facer unilateralmente o suxeito a reciprocidade. Se nos din nas zonas máis próximas a Asturias se utilizará tamén o bable, pues, teria un sentido, non? Ten unha lógica. Pero isto das pautas para a aplicación do bilingüismo exactamente que é primeiro. E despois, pues, a historia absurda, non? Volvemos ao mesmo asunto. Hai un principio de economía e hai un principio de comprensibilidade, non? Por economía, claro, porque o tipo de modelos que poñen é mosteiro de non sei que, monasterio de non sei que. Eso que fai máis lexible un sinal. O pictograma do mosteiro é común aquí en todas partes, igual que o de Fonte ou o de Castelo. Por poñer mosteiro de San Lorenzo e monasterio de San Lorenzo. E aí empezan os problemas. Isto non é unha norma, é unha absoluta basura, insisto, é algo polo que seguramente gastamos dinheiro público para facer isto que non ten nin pés nin cabeza. O sea, francamente, os sinais e establecer os modelos que hai, pois se utiliza unha historia destas dun manual de sinalización turística para autocrearnos un pequeno problema coa incorporación do bilingüismo. O sea, nadie ten ningún problema, o sea, todos e cada un de nós, se hai un sinal que en calquera idioma resulta pouco comprensible para os turistas, pois un sinal explicativo ou outro, ou en 15 idiomas, o sea, nadie se opón a utilización de diversos idiomas. Ahora, establecer como pauta a aplicación do bilingüismo en materia de sinalización turística non desea ser pintoresco. Ou, de todas formas, chove sobre collar. No ano 81 e 82, se algún creo que é posterior, desde o Ministerio daquela de Obras Públicas se sacaron cada seu decreto, ademais, en moi pouco tempo, non? Sobre sinalización en estacións de trens, aeroportos, estacións de autobuses, todo o que fora así medianamente significativo que decía en castelán. E logo, varían os dous decretos, non? Si as comunidades autónomas firman un acordo co Ministerio para eles poñer todo en castelán, nós tamén poñemos no seu, pero se non, non. Esa era a primeira parte do asunto. E logo, ademais, metían outra cláusula que a mí me produce unha estupefacción peculiar. Nas aduanas, proveedor de fronteiras e eso, só en castelán. A ver, a mí me parece ben que o Ministerio diga, en zonas aduaneiras haberá que utilizar dous idiomas, non? Os oficiais do país e o do outro país. Parece lógico. Pois non. A idea de bilingüismo é un pouco rara, non? É retorcida. É retorcida. O criterio de inteligibilidade é o que é de sentido común, ademais habería que oficializarlo, e está recollido nas normas europeas. Trátase de facer inteligible para calquera indicación. Para eso existen ademais os sinais gráficos. Realmente só habría que poñerlle o nome.
O problema deste tipo de indicacións ambiguas, de pautas para a aplicación do bilingüismo, cando estamos falando de sinais turísticos, é que, e se non o tempo, por esta vía reapareceremos coa doble denominación. Tamén pode ser triple, non? Pode ser San Ginés, San Genjo, San Xenxo, en letra pequena de baixo. É unha posibilidade. Con isto acabaría. Hai máis cousas, hai aplicacións jurisprudenciais do asunto, pero non teñen así moita importancia. Que quería decir eu con todo isto? Primeiro, que nos desenvolvementos das leis hai moitas ambigüedades, que as ambigüedades son perigosas. Se non se fixa claro o que é o criterio principal, neste caso a originalidade toponímica. Segundo, que para a aplicación das normas é moi importante centrarse non tanto na repetición da evidencia, senón en asegurar os mecanismos de acceso ás bases de datos, sexan cartográficas, de registros administrativos, etc. Porque ademais de todo isto que estamos indicando está o catastro, con todos os datos de topónimos, etc. que hai. Notarías e registros da propiedade. Recomendo vos tamén que vos fixedes. A veces, na descripción das fincas, a cousa pode estar mellor ou peor. Nos encabezamentos, e en algún sitio subsiste o franquismo toponímico, en registros e notarías. Aí demostra unha pervivencia. Hai unha serie de reglas non escritas que alguén debería investigar desde o punto de vista antropolóxico, psiquiátrico, non? Por exemplo, e acabo con isto. Un I grego é moito máis elegante que un I latino. Alguén ten unha dúbida en materia toponímica aquí, non? Canto máis ascendes, e xa se chegamos ao nivel máximo, neste momento xa registrador da propiedade é o máximo, como todos sabemos, non? I grego moito mellor que I latino, sí. I O TG moito mellor que X, sí ou non? E así sucesivo. E U E moito mellor que O, non? E levamos. Teremos algún xen deformado nese sentido. Pero eso mismo pasa tamén cos antropónimos, non? Eu chamome Xesús, 9 de cada vez desde todo o sitio, a policía local de Vigo. En xeral, sin ánimo de ofender, non todos, só o 99%. Vanlle poñer unha multa a un sujeto ou sujeto. Collemos un carné de identidade e fan o parte. Non carné pouco, porque están ben, en xeral, non? San Amaro, Ourense. O parte e poñen San Mauro, Ourense. Por qué? A pregunta é por qué. Por qué? Bueno, no caso da Policía Local de Vigo sei, pero non me lo vou contar. Ben, temos un poquinho de tempo, se alguén quere facer algunha pregunta. Hola, quería facer 3 preguntas, si podo. Son moi distintas entre sí, entonces faríache constructivamente si o público e organizadores me permiten. A primeira, creo que en parte xa está contestada. Hai uns meses estivemos no Congreso de Ciencias Onomásticas e houve ali unha intervención sobre a toponimia asturiana. Non sei se estabas ti tamén. Non, pero Non, coñezo. a min. Había siras son eu, ti non. Entonces ali comentouse que a potestade en materia toponímica, ali tamén se permite a rotulación bilingüe en algúns casos, era dos concellos. Despois no debate un catalán comentou que en Cataluña a fixación da forma toponímica era potestade tamén dos concellos. Eran os concellos os que propoñían e fixaban a forma que iba a ter o seu nome. Entón, ali comentamos que en Galicia a fixación da toponimia era por parte da Comisión de Toponimias, era proposta pola Comisión de Toponimia aprobada finalmente pola Xunta de Galicia. E ali comentaron que iso iba en contra da Lei de Bases de Réxime Local. Non, xa expliquei. Entonces, querías ratificar si entender algo que comentaste ti antes. Porque, sí.
A resposta a eso é clarísima. Hai unha sentencia do Tribunal Constitucional, se queres chapaso, de conflitos de competencias en relación coa Lei 785 de bases de régimen local, que no fundamento de dereito non sei que terceiro ou así se ocupan monográficamente disso. Primeiro, no caso de Galicia xa expliquei, pero bueno, da igual, ainda que non se establecerá eso, que se separa o que é un cambio de denominación, unha proposta de cambio de denominación da corrección, para que a fixación dos topónimos oficiais, a consecuencia da lei de normalización. En calquera caso, ti tes que dar intervención á administración local, non? E se hai unha intervención dos plenos concorren, pero a capacidade decisoria en materia de topónimos, en concreto de denominacións municipais en Galicia e en Cataluña tamén, é en comunidade autónoma. E necesariamente ten que contar que o dictame preceptivo no primeiro decreto da Comisión de Toponimia eu entendo que era vinculante, agora sería dubidoso da Comisión de Toponimia. O mismo podía ser da Real Academia, pero se creou unha comisión específica precisamente polo enorme que é cuantitativamente e o delicado que eran casos cualitativamente a cuestión. Unha comisión de especialistas e non se remitiu o asunto o que é a autoridade xeral en materia de lingua que é a Real Academia, que daquela tampouco tiña moita forza. O caso dos asturianos é máis complicado porque en asturiano hai dous idiomas non oficiais en Asturias, verdad? O hable e o que les chaman o galego asturiano. As definicións destas entran implicadas tamén de doble texto, entón na zona de maior extensión do galego, na zona da Fabla, pois aí as denominacións oficiais aí dan oportunidade de poner a zona forma original en galego ou en bable, en doble texto ou manter a oficial. En todo caso, hai un traballo monográfico, se te interesa, sobre a cuestión da toponimia asturiana. A título de ilustración, se máis chiste, os asturianos que estudian a cuestión do bable e como está o patio falan, igual é un pouco excesivo, falan da situación de Guantánamo xurídico do bable, quero dicir, porque non se sabe onde está, se o territorio americano, non sei que, porque non é oficial, pero é un pouco oficial, pero é unha situación un pouco pintoresca, non? Unha situación un pouco pintoresca que, ademais, e é extraño que non o usen, a Constitución non di que as demais linguas poderán se cadra ser un pouco oficiais, di, as demais linguas españolas serán tamén oficiais. Non, pode dicir que non. E unha historia complicada porque, por outra parte, como sabedes, a Academia de la Lingua Asturiana é bastante anti-recoñecemento galego, como galego, e o mismo rango, e todo moi raro, non? A verdade é que neso os cataláns absolutamente exemplares. O grado de protección do aranés, e iso que é simplemente un val, un concello, o único sitio do mundo onde o occitano é oficial, se utiliza con normalidade, etc., olvidándose de pejigueras, pois é bastante ilustrativo e algúns deberían tomar exemplo. Eu só coñezo, aparte de un que fixera eu no ano 80 non sei que me encargaran 3 traballos xurídicos sobre toponimia. Un é catalán e outro é un autor asturiano. Se te interesa entero de un, non controlo moito a parte asturiana, me produce unha certa simpatía por depresión, non? Está moito peor. Perdón, non quero ofender a ninguén. Si me cae algo nas mans, obligo, pero a verdade é que é unha situación un pouco durita, non? Si aquí hai problemas, pero se o asturiano, en fin. Había quen decía, bueno, un galés así destes, que decía que ninguén estaría disposto a firmar unha carta a favor da morte do galés. Agora, a práctica totalidade da poboación hai moitos anos, é a afirmación. O que é partidaria de eutanasia. Bueno. Non? Vamos así, ilustrativas, vamos. Entón, da primeira parte, olvídate, é falso que sea a tese de los letrados del Ayuntamiento de La Coruña, nos sucesivos recursos que foron palmando, porque eso entra dentro da autonomía local e non sei que. Primeiro que non é incompatible, a autonomía local non significa pasarse pola pedra ao réxime de oficialidade, non? Eso poden declarar independencia, que se pode, por esa vía, ou declararse directamente dependentes como o Condado de Treviño. Outra parte interesante da toponimia é de Treviño, non? Treviño, sabedes que é un enclave dentro do País Vasco que depende de Burgos, non? Hai dous, un depende de Cantabria, se non me acordo, Trucios, era, e agora de Trucios. Destas curiosidades que hai, que ves, a cartografía ten esas utilidades, non? Que isto que realmente é unha illa perdida.
Treviño está dentro de Álava, e en Treviño decidiron desde o principio, desde as primeiras corporacións, decir, a ver, somos un concello pequeno e non sei que, moitos nenos van ao colexio no concello do lado, andai euskera non sei que, e dixen, bueno, vamos a facer as cousas utilizando os dous idiomas, e adoptamos a denominación nos dous idiomas e ponemos os indicadores nos dous idiomas. Por que? Por Treviño pasa carretera nacional, non? País Vasco, Castela León, non? Castela León, País Vasco, pero vamos, como pasar por Luxemburgo, que entre que lees o letreiro xa pasa che outro país, unha cousa así. E eles decidiron, non é Treviño, creo que había unha representación no Concello de algún partido vasco, pero vamos, PP, PSOE, pero é unha historia de sentido común, o sea, está rodeado de todas partes, que vas a facer? Ou te posan plagas tenis, ou decides que van a ver. Pois cada vez que tomaba un acordo dicindo os indicadores, a parte dos que hai agora, vamos a poñer outros que están en vasco. O goberno civil, recibiendo órdenes, recurría. Debe haber como 10 sentencias do Tribunal Supremo sobre Treviño. Treviño non pediu a incorporación de nada, o sea, aplicaba unha oferta lógica así, situacionista, non? Por así decirlo. Bueno, pois esas cousas. E non lles deixaron, non lles deixaron porque aí se aplicaba o estatuto da Comunidade Autónoma de Castela e León, non o do País Vasco, non nada por estilo. A segunda pregunta. Agora estamos oindo que se van fusionar os concellos. Entón, hai casos en que a nova denominación do Concello mellor non ofrecería moitas dúbidas. Non sai moito na prensa últimamente o caso de Mondariz Balneario, pero parece unha das cousas máis evidentes. Sí, parece un dos casos máis evidentes que tiñan que actuar xa por decreto, non sei. Ou outros casos como Begonte, Rábade, que tamén foi fruto da segregación pola vontade dun farmacéutico a principios do século XX. En fin, cousas así son ao mellor menos difíciles desde o punto de vista da denominación. Pero agora que está se falando de cesuras e Oza dos Ríos, se se chega realmente a unha fusión, pois habería que ter un nome. Quen decide aí o nome? A Comisión de Toponimia ten alguna capacidade de actuación? O nome decide a Comunidade Autónoma. Fusión e segregación de concellos, aquí son segregacións, 3, desde que existe a Comunidade Autónoma, e evidentemente tanto a denominación como os datos de delimitación, etc., os decide a Comunidade Autónoma. O que pasa é que, previamente na proposta, é un procedimento, neste caso, trifásico. Ten que haber unha aprobación inicial dos plenos municipais, con un quórum reforzado da maioría absoluta da corporación, unha exposición pública para alegacións, unha aprobación posterior, o sea, contestar as alegacións e despois resolve a Comunidade Autónoma. Con respecto ao nome do Concello, eu entendo que se o nome non é ningún dos dous, non é un dos dous anteriores ou un nome enlazado deses, si teria que haber un ditame da Comisión de Toponimia sobre a adecuación. O que che decía antes, que me preguntabas de quen aproba a sentencia 214 e 39 do Tribunal Constitucional en concreto, ten dúas partes, se queres paso, para que xa vou ler. Se tes alguna curiosidade, quedas con ela e con eso. Entón é vinculante, se hai un cambio de nome? É decisorio. O decide a Comunidade Autónoma. Non, digo a Comisión de Toponimia. O ditame da Comisión de Toponimia neste momento, eu entendo que é vinculante só de que a forma galega é correcta, pero a Comisión de Toponimia non podería oponerse a que un concello cambiara o nome por outro que considera máis adecuado se non atenta contra, para entendernos, a lingua galega ou a forma galega dese idioma. A Comisión de Toponimia non decide cal é o nome do concello, decide a corrección do nome adoptado. Tiña unha primeira parte que era revisar, eliminar exónimos para entendernos ou formas deturpadas, e na segunda parte o que ten é que decir se axustan ou non a toponimia galega. Ben, e a terceira ten que ver ca toponimia na Wikipedia. A él non. Non sei se se falou aquí xa dese asunto. Ten que ver ca exonimia, a que ti tamén fixeches alusión antes. É un problema de xestión. Quer dizer, que é un suxeito privado, ti na túa casa podes chamarle a Vigo, a Aldea dos Locos do Sur,
que había unha ferramenta para a protección do patrimonio inmaterial. Sí, pero por eso hai que controlar o nomenclator do Instituto Cartográfico. Claro, o sea, a Wikipedia non fai mapas, non? A vantaxe con respecto a esa xente é que fusila, non? Se o elemento fusilado o millor, decía, a cartografía oficial antes controlada, normalmente reduces a marxe de animalada. Pero claro, imagínate que leva o delegado local da Wikipedia sexa o director xeral da administración local. Eso ten pouco arreglo. Vamos, ahora creo que se fixo demócrata cristiano, pero vamos. E se non hai ninguna posibilidade legal nin amparando... Sí, posibilidade legal hai de condicionarlle, que sería o sistema a non percepción de subvencións, todo que non lle afecta para nada. A ver, desde o punto de vista práctico da actuación que calquera de nós temos a mão, ese tipo de historias se pode denunciar porque, por exemplo, son incorporados a usos educativos, etc. En ese sentido, non? Quer decir que na parte privada, unha administración ten que actuar conforme a lei e non pode apartarse. En particular, con tal de que non delinca, pode facer o que quere, non? Eu non estou obligado a aludir a Pontevedra polo seu nome oficial, sino por outras características olfativas ou polo que fose. Al final é un mal, pero dificilmente podes corregirme. Ahora, na traslación deso, na relación co funcionamento dos servicios públicos, sí que podes actuar. E, en todo caso, é unha cuestión de xestionar, non? Porque as cousas tampouco foron correxíndose. Correos durante moitos anos seguiu utilizando os tuepónimos tradicionales, vamos, o sea, ainda hai departamentos por aí que siguen con nomes destes que xa, bueno, iba a decir ninguén defende, pero non cae na conta de que temos un director xeral da administración local, como de Ferrol de institutos. Alguna outra, ou se non deixamos aquí? Sí, alguna. Eu, nada, quería dicir algo en relación ao que acabas de dicir da Wikipedia. Bueno, a miña experiencia con Wikipedia é bastante pésima porque sempre hai xente que os moderadores que sempre acaban facendo o que queren. Entón, normalmente facedes vos os artigos. Quería dicir outra cousa. Hai un sistema de mapas que o Bing, que é o que se emprega, por exemplo, no Facebook. Está absolutamente todo con exónimos en español, entón por iso toda a xente aparece que son de Sanjenjo, de la Cueva de Canamiñal, así para a frente, non? Tentei poñerme en contacto con Bing, tamén falei con outra xente, un grupo, non me lembro agora mesmo quen, fixo un grupo do Facebook para protestar, non posible absolutamente nada. Está toda a toponimia, por exemplo, dos países que nos ven, por lo menos de Cataluña, aquí está toda deturpada. No caso de Google Maps, en Cataluña conseguiron, hai pouco, que se puxese, hai nada, para as semanas, que toda a toponimia catalá se respetase, a galega anda como que da gana. Entón tamén falta un pouco de iniciativa por parte de non sei quen, ou de todos xuntos, ou de algún tipo de institución ou de asociación para forzar a modificar esas cousas. Sí, ese é típico. Esas son as típicas cuestións de xestión que hai que levar. De todos estos, sí é interesante coñecer, por exemplo, en materia de mapas, sexan de quen sexan, que sí hai un nomenclator oficial, non? Non tens por que entrar en grandes discusións. Es que se non queren seguir perpetrando faltas de ortografía e atentados ao patrimonio cultural, pois eso. Non, pero ese é o argumento, evidentemente. Ese é o argumento, pero non o caso. Bueno. Non nos fan o mínimo caso. Que crees que che diga? Tenemos que abrir unha nova fronte contra os frikis, veus? Non, pero son que conste que o director xeral da administración local, ademais de falangista, é friki, Entrade nas súas páxinas e veredes que é un vestido eso. Buscade, non vos vou dar máis datos, que non o fago fotos. Pero, a ver, son casos que parecen anecdóticos. Era o antigo jefe de Falange. O director xeral. Tanto caso da Wikipedia como destes mapas
parecen anecdóticos, pero non son. No. No sentido de que son referencias constantes en con moita difusión. Non o son, pero, por exemplo, os cataláns a correos, eles teñen potestade sancionadora. O Concello podería facelo, pero os cataláns a correos o sancionaron. Moitas multas de moitos cartos, por non ter disponibles impresos e por utilizar topónimos incorrectos. E enseguida corrixiron. Bueno, sinto polos chistes malos. A ver, o miño. Que aparte das tres obras e a Coruña, o problema que é o da Ubera, eu penso que quedamos sin solucionar aínda, que é o da Caniza, porque o Consello do Penime determinou que Caniza, que é un nome patrimonial, que é unha abundancia de cana, como pode ser Canilo, como pode ser Canaval, pero o señor alcalde de ali e a Xunta siguen poñendo a Caniza en todas partes, e miraredes Caniza sin ella en ningún sitio. Está fixado, Outra cousa é que ti, vamos a ver, discrepancias hai, non estamos falando disso. Hai que discrepancias e hai xente que discute algún dos topónimos que se fixaron. Entra dentro do razonable e do ineliminable, pero están fixados os nomes de todos os concellos. Están fixados. O problema é de operatividade, e de focos que vamos a facer. O novo alcalde de Ribeira considera que, ademais das dúas reglas sagradas que anunciaron, con V moito máis elegante. E volve o lío. E en Vigo temos algún, a nivel de parroquia ainda temos, pero ademais de Gramacoll, en que menos podrías pensar. Os de Valadares decidiron que non, que eles Valladares que é máis fisto. Entonces, a todas as asociacións culturais, deportivas, veciñais e non sei que do lugar, L que L. Pero aí sí se pode cortar o... Aí sí se pode cortar. Tamén hai amigos do Saseo e da Geada, eso que vamos a facer. Os de Vigo, por exemplo, tamén temos un problema. No caso de Valadares, sí se pode actuar desa maneira que dicías ti, cortar subvencións, é dicir, non está desempregando o topónimo correcto. Sí, está claro. Por outra parte, a propia a cuestión do apartado segundo da lei de normalización, de rotulación, si non sei que é o que decía. A mención é moi cativa, pero a interpretación que hai que facer neste momento é calquera uso oficial ou con financiamento público non sei que ten que atarse a isto. E se non o corrixe, eso entendemos que renuncias, amigo. Sobre todo porque non temos por que financiar actuacións ilegais, verdad? Digo eu, vamos. En o caso ese do manual é recurrible, non? Un manual é recurrible? Non, a lei que inclúe un manual. É deplorable, pero non é recurrible. É unha historia xurídicamente complicada porque os anexos das normas non son normas, non? A licitación pública. Licitación. Non o coñeceu cando vino, verdade, que oímos outro día, con sinalización, o día que saiu o boletín. Mismo, pero que coño é isto? Si, a licitación había que buscala, hai que rastrear aí polas plataformas de contratación, a ver. De todas formas, outra cousa terrible, ti collete a versión do Plan de Ordenación do Litoral de Galicia. Eso después falaría. a cagarse. Perdón. Cóllete os planeamentos que se encargan, os planeamentos urbanísticos, e verás, me acordo de discutir con xente, e decir, mira, isto podemos, esos son tonterías. Eso tampouco é historia difícil de resolver, a Wikipedia e eso tamén son mundos, e se vos dixen que non. Eu son do partido suizo ese anti-PowerPoint e a frente boligrafista de estricta observancia. Pero, por exemplo, a cuestión do planeamento, o planeamento de toda Galicia o fan 10 grupos, 10 empresas ou consultoras. Non sería complicado reformar todo. Absoluto, un problema de xestión e de querer. Aparte de eso, se lle devolve a documentación para que corrisan os erros ortográficos e se acabou. Si se quere facer, se faz. Hai outras historias que vayan do exterior menos controlables, pero estos son del interior. E luego. Bueno, estámoslo deixando aquí. Sí. Demetrio.